A ruta de subida ao Picato é unha das que se poden facer en Trabada. Ruta a través dun bosque pegniforme de piñeiro silvestre que comeza no Alto do Couso e se dirixe ao Alto do Picato ao longo dun camiño empinado. Este piñeiro pode vivir a máis de 1000 metros de altitude, pois adapta ben ao frío. A súa madeira con núcleo de cor vermella é de calidade, resinosa e compacta. Emprégase en postes, construción e ebanistería. Desde este cumio pódese gozar de estupendas vistas panorámicas, da Fraga da Becerreira ata os vales que conforman o concello de Trabada. E tamén os días despexados ata a costa da Mariña Lucense. O percorrido de retorno presenta dúas posibilidades. Unha delas máis curta e que transcorre a través de masas de piñeiro silvestre e outra máis longa atravesando a través da Fraga da Becerreira e máis tarde por unha paisaxe onde se pode observar o típico mosaico galego. Calquera delas un perfecto exemplo do interior da Mariña.